Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a Vía V e luns 2 de decembro. Son Vascuas, moi boa noite. Boa noite. Secretario xeral, coordinador xeral de Compromiso por Galicia, unha aventura que se iniciaba, coincidindo casi con aquela multitudinaria asamblea do Bloque Nacionalista Galego de xaneiro do 2012. Pasaron moitas cousas desde entón, incorporastes non solamente a xente procedente do Bloque, senón tamén do Partido Popular e do Partido Socialista. Pagou a pena? Está a pagar a pena. Realmente Compromiso por Galicia vai cumprir o seu primeiro aniversario dentro de uns cantos días. Daquela, o que fixemos foi un camiño no que intentamos falar co maior número posible de axentes políticos que puderan participar no noso proxecto e daquela, pois, elaboramos un documento denominado Compromiso por Galicia que deu lugar ao partido político que naceu, pois, o 16 de decembro, sí. Que foi o peor destes meses? Cousas que, cando empezastes, pensáchedes que sí que ibades a cadar e que pasado o tempo, pois non aconteceron. O peor o resultado electoral, non? E tamén ver, pois, que algunhas persoas coas que podías contar, finalmente non o fixeron por diferentes razóns que non veñan ao caso. Pero, máis que mirar... De quen falamos? Non falo de persoas en particular, e ademais queda moi pouco elegante facelo. Eu máis ben penso en compañeiros, mesmo amigos, que por diferentes razóns que non veñen a caso anunciar, pois decidiron ou non participar do proxecto ou ben pois desenvolver a súa actividade en outro ámbito que non fora política. Xente que estaba con vostede no Bloque, por exemplo? Por exemplo, e xente que tamén non estaba, que tampouco estaba no Bloque, tamén. E que comprometeran a súa participación no proxecto inicialmente? En Compromiso por Galicia non pedimos que ninguén comprometa a súa palabra por adiantado, senón que o demostre con feitos. Dicía que o peor foi ese resultado electoral, que non foi suficiente para entrar na Cámara Legislativa Galega, que supoño que era un dos obxectivos, resultado que contrasta co acadado por outra experiencia política nova tamén, que foi a Alternativa Galega de Esquerdas, 9 deputados, terceira forza por diante do Bloque Nacionalista Galego. Que fixeron eles ben que fixo mal Compromiso? Eu, máis que facer ben ou facer mal, creo que hai diferencias notables entre a Alternativa Galega de Esquerdas e Compromiso por Galicia en canto ao camiño que se desenvolveu nese período electoral. Primeiro, que eles teñen un líder consolidadísimo, que dende o ano 63 está participando en política e que estivo no Parlamento Galego xa nunha etapa anterior 20 anos. Iso dá unha ventaxa moi importante. Teño o convencemento de que hai xente que votou por Beiras da circunscripción de Ourense sin saber quen era o cabeza lista de Ourense, por exemplo. Digo con todo o respeto para Fernández Calviño, senón porque creo que esa é a realidade social na que se manexaba. Logo, pois, eles tiñen un soporte económico derivado do partido, de Izquierda Unida, un soporte económico que nós non tiñamos porque aínda estábamos a constituir o que era o armazón político, e logo que nosos referentes políticos, evidentemente, non eran tan coñecidos. E logo que a dinámica de bipolarización interesada polo Partido Popular, pois contribuiu a que se reforzaran, se retroalimentaran o Partido Popular e Beiras. A campaña electoral empezou na práctica realidade con Rueda dicindo que votar PSOE era votar Beiras. Que ten Beiras? Pois un percorrido histórico moi importante, unha bagaxe pouco medible, polo menos nos tempos actuais. Logo, pois a súa bagaxe cultural, que creo que hai poucas persoas na política galega que xe equiparable, e logo, a parte da súa capacidade histriónica e teatral, ten unha importante capacidade en política, e é que todo se lle perdoa. E que cousas non se lle deberían perdoar? Eu creo que a responsabilidade de actuar como principal forza da oposición que está facendo na actualidade, pois require máis mesura, máis sensatez, máis conducta proactiva e constructiva, no meu entender, E logo, pois que compre lembrar que durante un tempo da súa vida desenvolveu unha relación con forzas políticas a partir de incidir na idea de que o nacionalismo era o máis importante, e agora mesmo está dicindo que se equivocou desde os anos 70, insistindo na idea de que o importante é a esquerda. Falábamos do Beiras candidato, está falando tamén un pouco do Beiras deputado nestes momentos. Que dinámica se está introducindo a Alternativa Galega de Esquerdas no Parlamento que vostede considera erradas? Se que considera que están erradas algunhas dinámicas? Eu creo que basicamente non coñezo propostas.
pero non só diría da Alternativa Galega de Esquerdas, o diría da toda a actividade parlamentaria. Non se fala de propostas para sair da crise, nin de propostas para solventar as necesidades da cidadanía, que é o importante para isto do Parlamento, para que se podan contrastar opinión, facer propostas en constructivo e resolver problemas. E creo que a cidadanía no seu conxunto non ten esa percepción. Bueno, estamos conmemorando estes días o primeiro ano da segunda toma de posesión de Alberto Núñez Feijóo como presidente da Xunta de Galicia. Que tipo de presidente está sendo Feijóo? Pois, se mo permites, calificaríao como un presidente egoísta, porque a súa xestión está orientada ao seu propio cursum honorum, é dicir, ao camiño que el ten que facer para verse en Madrid. E, dende logo, non está contribuindo a resolver realmente os problemas da cidadanía, senón en xestionar a apariencia de que se están facendo cousas e, sobre todo, que podan ser ben valoradas en Madrid. Parte do seu discurso está centrado en decir que Galicia vai millor ou está sorteando a crise mellor que outras comunidades autónomas, que, por exemplo, non tivo que recurrir ao famoso Fondo de Liquidez Autonómica, ou que si tiveron que recurrir a outras comunidades como Cataluña, por exemplo. Que lle parece este discurso? Cree que é certo? A min non importa o que me parece a min, senón o que parece aos galegos e as galegas. Creo que hoxe mesmo, pois, na cidade de Ferrol ou no conxunto do país, o volume que ten o desemprego é sumamente importante. Taxas que nunca se viron non só na nosa comunidade autónoma, pero máis, ese diferencial con respecto á media de desemprego en España, do cal ele sempre presumiu, vais acurtando, non? E, sin embargo, non vemos que haxa un camiño cara á solución dese problema acuciante e que para min é o alicerce mesmo do camiño que hai que levar para solventar os problemas do país. Se vostede fora presidente da Xunta en lugar de Feijóo, que estaría facendo para que esas cifras de desemprego non foran as que son? Pois é unha pregunta que nos levaría moito tempo contestar, pero basicamente faría un xiro na política do goberno de 180 grados. Explícome. A austeridade se está presentando como unha coartada para facer unha dinámica interesada, ideolóxica, non? Se está nunha línea de que imos recortar gastos e para eso o que facemos é quitar o protagonismo que ten a administración pública como dinamizador do consumo. Eso fai que as familias, os empresarios, os autónomos dispoñan de menos renta. Ao dispoñer de menos renta, cando teñen que pagar impostos, pagarán menos. E cando teñen que pagar menos impostos, que vai facer a Xunta? Recortar de novo. Temos que intentar tronzar esa dinámica. E como se fai? Vou poñer o exemplo da taxa, do tramo autonómico que modificou Feijóo, non? Do IRPF. Do IRPF, o tramo autonómico do IRPF que modificou Feijóo. El, efectivamente, dixo que liberaba de medio punto o primeiro tramo autonómico, o 12,5, creo que recordar que o subiu, non? O sea, que baixou, perdón. Ben, eso está ben, e eu aplaudo esa decisión, pero o que non fixo foi incrementalo pola parte de arriba, isto é, si permite que unha parte moi pequena desa carga fiscal se lle disculpe as rendas máis baixas, pero non o incrementa pola parte de arriba, que son os que máis teñen, os que máis poden facer o esforzo e o sacrificio agora. Estamos nun momento que o que máis esforzo ten que facer é que máis ten, non o que menos. Pero ao mesmo tempo o que fai é subir a taxa dos hidrocarburos, o famoso céntimo sanitario, que iso pagamos todos, e o pagamos independentemente do nivel de renta que teñamos. Por lo tanto, está actuando dunha forma injusta. Por certo, esa taxa ou a carga que pon a taxa dos hidrocarburos compensa con creces o que deixa de ingresar nese 0,5% que se perdona no IRPF. Que foi o peor que fixo Feijóo nestes últimos 5 anos que leva xa como presidente? Eu creo que, máis alá de medidas políticas, que son importantes, evidentemente, é xogar coa confianza e a esperanza da cidadanía, non? Medidas como, a promesa de Pemex, por exemplo, eu creo que deixa moito que desexar e está xogando coa esperanza sobre o pan e sobre o alimento de moitas familias. Claro, pero Feijóo gana as eleccións por maioría absoluta reforzada en plena crise económica. Por que os galegos votan o Partido Popular? Non creo que xa unha cousa, fíxate que che vou dicir, só dos galegos, porque aconteceu tamén en Valencia. Por exemplo, cando foi a dimisión de Camps, non? E acontece en Andalucía, por exemplo, se reforza de novo en época de crise. A xente creo que tende a ir a valores seguros e creo que entendía que o Partido Popular podía ser un valor seguro, cando a realidade é que está a demostrar todos os días que é, pois, unha filfa realmente, unha pequena estafa. É Galicia do Partido Popular, o digo porque a única nacionalidade histórica na que en todas as eleccións que se teñen celebrado dende entón, dende que recuperamos a democracia, gañou o Partido Popular. A partir das segundas. Efectivamente. É de dereitas Galicia? Non o creo, e demais, eu
diría que unha boa parte do votante do Partido Popular non é unha persoa que se defina nin liberal nin conservadora. Eu creo que o Partido Popular en Galicia si soubo ubicarse no país como a forza nacional de Galicia, non? Isto é a forza política coa que a xente se identifica de igual modo que se pode identificar cun equipo de fútbol, cando a realidade ti falas con xente que vota Partido Popular e faino desde por intereses particulares, non? Pois porque lle interesa para un posto de traballo, ou xente pois porque é a forza política gañadora, non? É dicir, non ten por que haber un sustrato ideolóxico. Mesmo as enquisas que se fai sobre a ubicación ideolóxica dos galegos non se sitúa ni muitísimo menos nin na dereita nin no centro dereita, sino máis ben no centro esquerda. Pero hai unha incapacidade por parte da oposición, entón, a hora de conectar, de comprender a alma política dos galegos? Bueno, Giulio Andreotti decía que o goberno solo pode perder quen goberna, non? E, de logo, é importante saber que quen ten os resortes do goberno, pois pode, manexándoos hábilmente, continuar, non? E cando digo os resortes do goberno non me refiro só á Xunta, me refiro a todos os resortes do goberno do país. Vouche pedir un exercicio de política ficción. Se houbera eleccións autonómicas mañá, pensas que Feijóo volvería a gañar? Agora mesmo? Sí. Creo que o tería bastante difícil. Dependería de moitos factores, mesmo da propia campaña, creo eu, porque creo que se perdese a maioría, o perdería por moi pouco. Preguntabas antes polo peor que fixo Feijóo, e o mellor? Esa é unha moi boa pregunta. Eu pensaba que eran os contratos de Pemex, non? E, de feito, en algunha ocasión que me entrevistaron e me fixeron esa pregunta, decía que, efectivamente, o de Pemex, non? Sin embargo, o tempo me está a quitar a razón. Eu creía que era eso. Non sendo eso, non vexo outra acción que poderamos destacar dunha forma significativa. A mellor seu goberno en pequenas medidas e puntualmente, sí, pero dunha forma que, digamos, unha proposta estrela, non, tampouco ten tantas. Unha das propostas ten que ver ca reducción dos números de deputados. Compromiso ten unha proposta clara en relación sobre como hai que votar e quen ten que votar. Primeiro, esa reducción de deputados é precisa, necesaria, con 20? O profesor Luis Montero, que é un catedrático de ciencia política moi mente, dicía que non había ningún sistema electoral inocente. Todos teñen unha intención. O que é grave é que nun país que se preste por democrático se pretenda facer unha modificación das reglas de xogo, de como se reparte as cartas para empezar a xogar de forma trucada. Isto é, sin concilialo e sin acordalo con ninguén. Non se concerta con ninguén esa proposta. Imagínese vostede que en Madrid, no Congreso dos Diputados, decida o PP unilateralmente cambiar as leis electorais, non? A lei electoral. Pero hai unha dificultade engadida, e é que o Partido Popular, a día de hoxe, ten a maioría que ten só co 42% dos votos. Ni máis ni menos que 42% dos votos. Pero non é a maioría da vontade do país. E vai cambiar as regras de xogo. E vai non facer dun modo que casualmente lle beneficia a eles. Ben, e faino con un argumento falaz, e é que poden aforrar 5 millóns de euros. Se poden aforrar 5 millóns de euros, pero non agora, sino que serán no 2016, cando se fan as eleccións e se muda o tamaño do Parlamento. Ese aforro fai falta agora, non no 2016, que por certo nos din que daquela xa teremos saído da crise, non? Ben, queremos aforrar? Aforremos, pero aforremos 14 millóns de euros. E en que se aforran? Bueno, primeiro, baixando os salarios dos diputados. E non quero entrar no discurso populista, creo que 3.000 euros é un salario bastante aceptable, non, para un representante público. Cobran 4.800 agora mesmo, sacando outro tipo de conceptos, non? Podemos reducir un 25% a asignación a grupos e un 30% de asignación tamén a asistencias técnicas e personal contratado. Con eso sumaríamos en 4 anos 14 millóns de euros. Sin rebaixar o número de deputados. Sin rebaixar o número de deputados. E é máis, que concepto ten Feijóo cando sigue o exemplo de Castela-A Mancha e non o de Euskadi e Cataluña? Isto é, pasaríamos a ser unha comunidade autónoma rebaixada, porque, fíxese, ademais, teríamos menos diputados que Extremadura. E Extremadura ten menos habitantes que Galicia, ou que Castela-A Mancha, precisamente, non? A toda agora, quero dicir, non? Isto é, son exemplos dramáticos e que, ademais, tenden a favorecer o resultado que poda ter o Partido Popular, porque a mellor que o 40% dos votos podría superar o 56% dos escanos e unha forza política co 7% dos votos podría quedar fora. E o que é máis triste é que está disposto a facer este cambio dunha forma unilateral, que é algo moi pouco democrático, a non ser que alguén lle entre no xogo, que é o que apunta a Besteiro e que sería moi triste para a democracia galega. Enseguida falaremos de Besteiro, porque tamén nos últimos días algo lle deu o novo responsable dos socialistas galegos, pero son productivos de abondo os deputados galegos? Traballan
Dabondo? Uns sí e outros non. É igual que en toda actividade laboral, profesional, académica, non? Hai políticos moi honestos, moi traballadores tanto no Parlamento Galego como en outras institucións e outros que non son tanto, non? Basta mirar, por exemplo, nas Cortes Xerais cantas persoas pasaron por esas sedes sin facer nin a primeira iniciativa, non? No Parlamento Galego eso non acontece, ou creo que non acontece, polo menos será máis difícil, pero, dende logo, si se podría requerir máis intensidade e máis traballo a algúns diputados, a algunhas diputadas. A vida política galega, o centro desa vida política, este nestes momentos no Parlamento, ou pensa que perdeu un pouco ese papel que o mellor xogou noutras épocas? Teño unha percepción que non sei se compartirá o conxunto da cidadanía galega, e é que o Parlamento galego e a dinámica que está levando fai que a xente se sature. Creo que esas forzas políticas que fan un chamamento a ser a voz viva e rediviva da cidadanía, A Alternativa Galega de Esquerdas, falamos? as forzas en xeral que actúan dese modo e que, ademais, teñen o lume na palabra, pois o que están contribuindo a que a xente se canse, non? Esa tensión permanente, sin resolución de problemas de ninguna caste, pois está contribuindo precisamente a que a xente non mire para o Parlamento como a caixa de resoancia da voz da cidadanía. Fixeron un momento unha proposta de circunscripción única para este país. Por qué? Primeiramente porque eso reforzaría tamén a cuestión da identidade nacional e logo tamén porque contribúe máis á proporcionalidade. Están sobrerepresentadas algunhas provincias con respecto a outras, que algo que se di cando se fala de circunscripción única. Eu creo que isto pode entendelo calquer persoa se falamos en termos de como se asignan agora mesmo os escaños. Agora mesmo, non na reforma que pretende facer Feijóo, que tampouco sabemos exactamente que quere facer, só quere recortar o número de escanos, non? Fíxese, de 75 diputados que hai no Parlamento galego, os 40 primeiros asignan a cada unha das provincias, 10, 10, 10 e 10. E logo 35 en función do número de habitantes. Isto é, se representan máis os territorios que os habitantes. Postos a representar territorios, que mellor que o que nos une a todos, que é o do país, non? Dese modo, pois teríamos unha asamblea onde todos se deben ao conxunto dos representados. E, ademais, non só eso, canto máis grande é o tamaño da circunscripción, neste caso sería o país, pois máis proporcional é. Pense que o sistema electoral galego e español é menos proporcional habitualmente que o mayoritario francés. E por qué? Porque ten circunscripcións pequenas. Non é o caso galego, que ainda ten circunscripcións de certo tamaño importante, pero no caso das Cortes Xerais do Estado, si acontece eso, que as circunscripcións son, como a de Ourense e Lugo, 4 diputados. Que proporcionalidade pode haber repartindo 4 escanos? Ninguna. Propoñen tamén listas abertas, as famosas listas abertas que temos en parte, no caso do Senado, por exemplo, aínda que cas trampas conseguintes que os partidos saben facer oportunamente. Falando de partidos, de verdad que pensa con convicción que os partidos van consentir algunha vez que se vote con listas abertas? Para min sería suficiente conseguir desbloquear as listas, porque ahora mesmo son pechadas, bloqueadas. Para empezar, non estaría mal intentar que foran pechadas e desbloqueadas, é dicir, que o elector pudera escoller de entre a lista do partido que fose, non? Sería un avance importante. Dende logo, as listas abertas tamén poden estar trucadas, como demostra a Cortes Xerais, donde, pois, co 60 e pico % dos votos consigues prácticamente o 100% dos representantes, dos 4, non? Ainda que só podas votar 3, distribuindo ben o voto, consigues o voto para todos, non? O das listas abertas hai que predicalo co exemplo. Compromiso por Galicia demostra o seu compromiso coas listas abertas aplicándose internamente. No noso sistema de elección do noso Consello Político Nacional aplicamos as listas abertas, por certo, nun proceso onde non só participa a militancia, senón que tamén pode participar a cidadanía que así o desexa. Esas son as verdadeiras listas abertas, non só as que están abertas a militancia, senón o conxunto da cidadanía. E nos gustaría ver o camiño para poder aplicar esta mecánica tamén no Parlamento galego e tamén en outras instancias. Falando de listas e de postos, baixo teu punto de vista, de quen son os escanos ou as actas de concelleiro dos partidos ou das persoas? Desde o meu punto de vista, dende o que dictamina a lei, son das persoas. E máis, moitas veces, quen se queixa de que isto sexa así, son os que din combatir a partitocracia, cando a realidade pois é un argumento que reforza o feito de que o representante se deba ao povo. E a democracia e a convivencia cívica basearse nesa idea de que o representante débese aos seus representados. E que che parece o que aconteceu nestes últimos tempos, coa famosa dimisión de David Fernández Calviño e ese problema que aflorou entre Anova e Esquerda Unida? Na dinámica interna, eso é cousa deles, non quero entrar aí, ainda que ben é certo que para esta viaxe non facían falta albardas, chegaron ao mesmo punto de partida, non? O que sí é certo é que lle deron unha baza a Feijóo para argumentar precisamente na liña de que aquí sobran diputados, que para isto
para que queremos diputados, non? Dende logo, no que atinxe a institución que me representa como cidadán, que é o Parlamento Galego, pareceme realmente que deixa moito que desexar. Por que marchou do Bloque Xoán Bascuas? Por que marchou do Bloque Xoán? Hai tanto tempo de xa que teria que facer memoria, non? E non sei se realmente isto será algo que trascenda ou que importe moito á cidadanía. Pois non me importa tanto explicar por que marchei do Bloque, sino por que participo en Compromiso por Galicia. Pero e tamén interésame tamén porque unha cousa ven da outra, marchas do Bloque e despois montas o Compromiso por Galicia. Montámoslo varios. Montase. O asunto diría basicamente que o Bloque Nacionalista Galego en tempos nunca se definiu como unha forza política de esquerda. Si é certo que a súa práctica fora esa. Nin siquiera tamén se definira como unha forza política soberanista, sino que defendía efectivamente o dereito de determinación, pero non poñía o acento na República Galega. Entendo que ese discurso político deixaba Baleiro todo un espazo político que temos que construir. Eu son dos que di que antes de poñernos a voar temos que aprender a gatuñar para despois andar, correr e quizás algún día voar. Pero a toda agora, e como demostran as enquisas, o que temos que facer é aprender a gatuñar. E iso foi o que me motivou a participar nun proxecto como Compromiso por Galicia, unha forza política galeguista que defende o marco estatutario actual, pero non como punto de chegada, sino como punto de partida e que podamos chegar a outros horizontes de autogoberno. Eso é algo que, a meu modo de ver, tanto a Alternativa Galega de Esquerdas como o Bloque deixaron de representar e que o Partido Popular e o Partido Socialista Obrero Español ocupan en fraude de lei, ese galeguismo. O que está facendo agora, a dinámica, a estrategia que está seguindo o Bloque, que che parece? É a que decidiu a maioría da súa militancia e, por tanto, eles saberán. Eu entendo, politicamente, que vou dicir, que entendo que non é nin a correcta nin a acertada, pero se a que eles decidiron e cunha maioría ademais folgada, pois é a súa decisión. Compromiso por Galicia, de dereitas ou de esquerdas? Vamos a ver, somos unha forza política que se define, estamos definidísimos, non só de palabras, sino tamén por os nosos feitos. Nos declaramos como unha forza política galeguista, progresista e socialdemócrata. E logo, nosos feitos, pois mira, nós somos os promotores da creación dunha caixa de emerxencia para que a xente que teña unha enfermidade crónica non teña que verse machacada polo repagamento, non? Despois tamén os desoficiamentos nos concellos como os de Maceda e o de Vilar de Santos, onde goberna Compromiso por Galicia, se dá cobertura para que ninguén se vexa nunha situación de desoficiamento. A explicación que te acabo de dar sobre como cambiaríamos a dinámica económica, creo que nos define perfectamente ideolóxica. Que é o peor que ten pasado neste país? Antes preguntabache polo peor que fixo Feijóo nestes 5 anos. O peor que ten pasado neste país nos últimos tempos? Que teñen pasado cousas. Si, teñen pasado moitísimas cousas. O da sentencia do Prestige é algo moi duro e moi lamentable, pero eu creo que unha das cousas máis graves é que estamos, ou estáse, a matar a esperanza de que a xente poda iniciar un proxecto de vida aquí no país. Iso é gravísimo, porque ademais nos mata como pobo e nos mata a esperanza de continuar actuando como tal, non? Porque a xente marcha e non sabemos se volverá a volver, desenvolver as súas vidas en outros lugares probablemente e non haberá continuidade aquí. Iso é unha das cousas que eu entendo máis grave. Son fillo de migrantes e nacín fora e, polo tanto, sei o que iso significa para unha comunidade, para un país, sobre todo un que ten unha traxedia demográfica como que estamos a pasar. Insistías antes moito en que Compromiso é unha forza socialdemócrata, pero claro, os socialdemócratas alemáns están pactando con Angela Merkel, que para moitos é a besta negra do que está acontecendo. Vacía de contido os socialdemócratas do sur o feito de que os do norte estén pactando con Merkel? Primeiramente, cada quente que manexe no contexto do seu territorio, pero fíxate, estamos convertindo en negativo algo que ten un elemento positivo, ao meu modo de ver, que pode haber conciliación e acordo a cambio de cousas para a cidadanía. Non quero dicir con isto que eu comparta esa dinámica de pacto, de acordo na grosse coalición entre o CDU e o SPD, pero que sí é certo é que agora mesmo tamén tiran proveito algo que non existe en ningún outro lugar de Europa, como é ese salario básico para o conxunto da cidadanía. É algo que non ten parangón. E iso é como consecuencia dese acordo. Tamén habería que coñecer o contido puntual do mesmo, que non é a primeira vez que se dá en Alemania. Por certo, o exemplo da CDU, tantas veces posta como referente por parte do Partido Popular, nunca gobernou nos últimos anos en solitario.
non ten unha maioría absoluta, non lle fai falta reformar o sistema electoral porque ten outro elemento outra bagaxe que non ten o Partido Popular aquí, que é a capacidade de ter diálogo e interlocución. De chegar a acordos. Claro. Fas unha alabanza desa capacidade para pactar, desa Gross Coalition que en Alemania está sendo algo raro dende o punto... Aquí. Eso che iba a preguntar, imos imaginar que houbera eleccións autonómicas con carácter inmediato, que o Partido Popular non acadara a maioría absoluta e que para gobernar se precisara chegar a acordos e que Compromiso estivera nesa tarta. Con quen estarían máis cómodos gobernando? Pois non é cuestión de comodidade, porque a gobernar non creo que xa unha acción cómoda, sino máis ben de que acordos poderían darse para gobernar, isto é, a partir do programa, ver con que se pode conciliar. Eu supoño que hai elementos moi en común co Partido Socialista Obrero Español, co Bloque Nacionalista Galego, con a Alternativa Galega de Esquerdas. Tamén habería que ver como actuarían cada unha delas nese proceso de pacto e que resultante podría haber, que é o que é necesario para chegar a configurar un goberno. Pero, desde logo, non creo que houbera ningún problema a hora de buscar puntos que nos fixeran crear unha alternativa de goberno ao Partido Popular. Mesmo direi que Compromiso é unha forza política que fala. Na campaña, o noso lema foi que queríamos ser a voz da cidadanía, non? A túa voz. Outros decían hai que paralos para facerlle frente. Nos acreditamos moito na concertación, no diálogo e nos acordos. Exclueu o Partido Popular desa posibilidade de pacto? Dixeches no Parlamento Autonómico. Sí. No Parlamento Autonómico sería moi difícil a día de hoxe chegar a acordos co Partido Popular. Sería prácticamente improbable. Bueno, certo que as experiencias de coalición, de gobernos de coalición que hubo neste país, a máis recente a do famoso bipartito, non foron refrendadas posteriormente polo electorado. Que fallou? Que falla cando as forzas políticas deste país chegan a acordos para gobernar? O que fallou creo que foi, entre outras cosas, a capacidade de comunicar correctamente o que se quería facer por parte dese goberno bipartito. Tamén creo que fallou a temporización. Houve algún que outro proxecto estrela, como foi o Plan Eólico, o Banco de Terras, o Plan Sectorial de Vivenda Protexida, que foron anunciados no último tramo dese goberno e que o Partido Popular dixo que te queren roubar as terras, te queren roubar os teus aforros, queren roubarche a túa vivenda. Creo que houve fallo comunicativo e fallo tamén de temporalización, de calendarización dese traballo. Fallo de comunicación só ou fallo tamén de compenetración das dúas forzas que formaban o goberno? Falouse moito dese bigoberno, que había dous gobernos en lugar de un. Ti de unha forma estiveches dese goberno, porque eras delegado, non? Sí, probablemente tamén houve algo, se transmitiu a idea de que eran dous gobernos distintos. De feito, non había moitos actos conxuntos entre distintas consellerías de distinta cor política, non? Era duro traballar naquel contexto, o sea, tiñades esa sensación de que había dúas partes do goberno, que o que un podía, o que un facía podía molestar a outra parte do goberno? Eu a verdade é que fun unha persoa moi afortunada, porque traballei nunha consellería como a de Vivenda, na que, bueno, a dirección política non era o que tiña que resolver, senón que tiña que resolver o contacto directo coa cidadanía, coas asociacións de veciños, coas comunidades e cos problemas que afectaban pois a xente moi do común, moi do cotidiano, estaba moi apegado ao terreo dos problemas. Iso é unha parte moi satisfactoria da política. Eu nunca tive ningún problema con ninguna persoa da outra parte do goberno. Sería un mellor socio Besteiro do que foi Touriño? Non o sei, eso non o podo saber, aínda que teño que decir que as súas primeiras medidas me fan dubidalo, porque si sei que Touriño foi unha persoa de progreso, comprometido tamén co país, pero non podo afirmar agora mesmo coa mesma rotundidade que si o é Besteiro. Besteiro fixo na súa primeira entrevista unhas declaracións a prol da externalización da atención médico-hospitalaria, algo que me parece moi lonxe da socialdemocracia. Logo, fai xestións como a de traer, non digo políticos do pasado, porque están en activo aínda agora, pero en vez de recurrir a outra figura, Méndez Romeu estamos falando. A portavoz no Parlamento, a Méndez Romeu, que, desde logo, ten todo o meu recoñecemento, pero non demostra unha renovación do Partido Socialista Obrero Español. Tamén, o do Parlamento, non só o do salario de Pachi, sino que me refiro máis ben a ter un despacho, el, no Parlamento, non? O Parlamento está para que traballen os diputados e os representantes do pobo galego, non para ter un despacho ali, non? E logo abrir a porta a participar na reforma electoral, por certo, que beneficiaría a primeira e a segunda forza política, pois non me parece que sexa algo acertado.
ser a segunda forza política pode serlo agora, pero a mellor mañán non. O Partido Popular insiste en que estamos saindo, que estase vendo a luz ao final do túnel, insisten moito neste concepto nos últimos tempos, efectivamente. Imos crelos por un momento, que isto vai pasar, no ano que sexa. Cando isto sexa superada, esta famosa crise, que país crees que vai ser Galicia? Que se deixou polo camiño? Que vai quedar? Bueno, creo que vai ser un país, pois primeiramente, con moito tecido productivo desmantelado. Teño unha profunda preocupación por como vai quedar o sector primario, sobre todo na produción agrogandeira. No sector pesqueiro tamén, pero dunha forma moito máis manifesta, creo que no sector agrogandeiro. Logo tamén, cal vai ser a poboación activa en condicións de poder ser ocupada, porque agora mesmo vemos que o grosso da poboación activa, que xente moza, está a marchar do país. E logo tamén, bueno, que vai ser un escenario, como antes mencionaba, de drama demográfico. Non vexo, ademais, que haxa un tecido productivo que se poda manter de seu. Non vexo que haxa sectores empresariais que, podes dicir, son punteiros, mantéñense máis alá dos que existen agora e poderían manterse en prácticamente en calquera contexto económico. Non o vexo. Estou moi preocupado porque a ausencia de protagonismo da Administración Pública da Xunta de Galicia pois é tan grave que está contribuindo a que se agrave máis do necesario. Cal é, baixo o teu punto de vista, o punto forte deste país? Pois esa potencialidade, se non é realidade, na que se teria que estar insistindo permanentemente para que as cousas foran mellor do que van. O punto forte deste país son as súas persoas, os cidadáns, os homes e mulleres. E eu digo non de cara a galería, sino porque a vida levoume a coñecer a moita xente que emprendeu prácticamente desde a nada e foi capaz de levantar un proxecto para a súa familia e para os seus. Se fóramos conscientes de eso que temos feito moitas veces fora, que somos capaces de facelo aquí... Pero por que se fora e non aquí? Esa é unha moi boa pregunta. Eu creo que tamén é como consecuencia de que en outros lugares si existe un soporte da Administración Pública, de que tamén se cree xa coa capacidade de poder facelo, porque existen as condicións fora que non se dan aquí. Eso é a gran diferencia. Faise habitualmente en países que dan as condicións para o desenvolvemento económico. Aquí non se dan. E iso é algo moi preocupante, moi grave. Bueno, Lois Balado, meu compañeiro, Xoán Bascuas, habitualmente axúdanos a facer entrevistas. Exactamente, o interrogatorio que empeza con esta pregunta. Lois, adiante. Bueno, Xoán, a primeira pregunta que queríamos facerlle a vostede, porque vostede é líder dun partido minoritario, de nova creación, e ademais licenciado en Socioloxía, que é unha das carreiras con máis paro, non sei se ten madeira de sufridor nato. Sí, basta decir que tamén son do Vista Alegre, o cal agrava esa condición. Pero efectivamente é moi preocupante, sobre todo no ámbito das ciencias sociais, o desemprego que existe. Pero eu, máis que sufridor, son perseverante. Bueno, imos retrotraernos agora ata aquela noite electoral do 21 de outubro. Con quen estaba máis enfadado aquela noite? Co Partido Popular, co Bloque Nacionalista Galego ou con Alternativa Galega de Esquerda? Se digo que non estaba enfadado, bueno, eso é perfecto. Non estaba enfadado, pero se queres preguntarme a quen lle imputaba a responsabilidade de que resultado, do fracaso electoral de Compromiso, eu, o único responsable. E isto hai que aprender a dicilo moito en política. E, por demais, a ninguén máis. O Partido Popular fixo ben a súa campaña, que era o que eles querían, gañar unhas eleccións, que é o que lles preocupa, non gobernar. Bueno, moitos contaban con xente como Teresa Tabuas ou Carlos Aymerich para a proposta política de Compromiso por Galicia. Pensa que terían sido distintos os resultados de contar con eles? Non o sei, pode ser, pero non o sei. Nin creo que ninguén pode decir que foran mellores ou peores. Votounos de menos a Carlos Aymerich e a Teresa Tabuas? Aos amigos sempre se lle vota de menos. Bueno, imos coa seguinte, e quería preguntarlle se Xoán Bascuas un mal perdedor, que foi unha das acusacións que se lle achacou despois de sair desa asamblea do Bloque Nacionalista Galego. A famosa asamblea de ano. Vale, pensei que te referías ás eleccións. Non, a famosa asamblea de ano. Hai tanto que non me acordo. Hai unha paréntese nada máis, entre xente que fixo ese salto de marchar do Bloque, un certo resquemor a falar daquelo, non? Non teño ningún, que si é certo que teño mala memoria, digo de verdade, son home guapo, loiro, e entón é habitual que un esqueza as cousas con certa facilidade. Pero digo, non son mal perdedor porque eu, se non recordo mal, votei 18 anos no Bloque Nacionalista Galego, unha cantidad de anos nada despreciable, e perdín moitísimas votacións, legítimamente, ben argumentadas, outras veces non tanto, outras veces dunha forma menos diplomática ou menos de fair play, pero perdín bastantes máis, o sea que, e de feito acabo de participar nunhas eleccións nas que perdín,
porque quen non gaña as eleccións, perdemos todos, non? Por tanto, non me teño por mal perdedor. Eso que perdemos todos... Perdemos todos. Perdeu os que non gañaron as eleccións. Pero algúns gañaron as eleccións, O Partido Popular. Supoño que a xente que votou o Partido Popular, que votaron alguén para que Referíame gañara, a todos os que representamos forzas políticas, vamos. Que aprendeu do Bloque Nacionalista Galego? Falo de cultura política, de facer política, que aprendeu? En positivo, que en esta vida política pouca cousa hai se non hai traballo por detrás. Isto creo que o Bloque, aínda a día de hoxe, dá... Traballas arreo no Bloque? No Bloque Nacionalista Galego é unha forza política onde a xente ten a cultura do traballo. Non? Tamén é certo que se perdeu algo nos últimos tempos, pero de sempre tivo a cultura política do traballo. Non? E logo, o que si aprendín, a mellor pola outra vía, é a necesidade de estar en permanente interlocución coa ciudadanía. Creo que o Bloque perdeu eso. Creo que está noutro punto, noutro camiño, que fai pois, que non este escoitando o que di a xente da rúa. Seguimos, cal sería a última noticia que a Xoán Bascuas lle gustaría ler nun xornal? A última... Pois é unha pregunta moi boa esa, Lois. A última pregunta, é dicir, que non me gustaría lela, pois non se sabería decir, pois que se suprimen as liberdades e os dereitos en Galicia, por exemplo. Sería unha... Xa non digo da crise económica, porque a crise económica tarde ou cedo se pode seguir, pero que ataquen as liberdades e os dereitos, bueno, na práctica a realidade está acontecendo agora mesmo, pois sería moi triste. Imos coa seguinte, a ver se conseguimos que se molle. Cal é o peor e o mellor deputado da Cámara Legislativa Galega? Non os coñezo a todos, son 75 polo de agora. Non sei moi ben, o mellor deputado, pois non o sabería decir. Seguramente Francisco Jorquera é un dos mellores deputados, o que ocurre que non responde mellor aos parámetros de outros deputados, non? O peor, pois seguramente algún que este na última fila do Partido Popular e que ninguén sabe o seu nome porque non fixo nada, seguramente. Imos continuar, unha pequena mención ao transfugismo, porque claro, queremos preguntarlle se a definición de transfugismo cambia segundo o partido que a diga. A miña non cambiou nunca. No? Está ben, porque como algúns din que son transfugas, outros que non son transfugas... Transfugas, ademais eu acollo o que di o pacto antitransfugismo. Creo que mentre non se produza alteración das maiorías dentro dun goberno, non hai transfugismo. Eso que di o pacto antitransfugismo. De feito, as medidas que se adoptan é vinculadas, por exemplo, a mocións de censura. Seguimos, que faría Xoán Bascuas nun escenario hipotético que irrumpise no Parlamento para irromper na dinámica de confrontación que últimamente vemos entre Beiras e Feijóo, por decirlo en plata? Que faría vostede para chupar un pouco de cámara? Pois a verdade é que creo que no Parlamento galego hai que facer moito máis que chupar cámara. E eu creo que o traballo, e ese concepto que antes dixen que aprendín, que non só aprendín deles, tamén aprendín meus pais, por exemplo, pero o traballo que se pode desenvolver no Parlamento sempre ten algo positivo. É igual que en calquer outro lugar. Se ti faz o que ti queres facer, como o queres facer, e ademais de unha forma entregada, vas conseguir sempre ter réditos políticos. E neste caso creo que hai que facelo. Esta dinámica do Parlamento vai terminar por esgotar a paciencia de moita xente. Desas dinámicas hai algunha imaxe simbólica que probablemente dentro duns anos seguiremos falando delas ou incluso repasando cando tiremos de arquivo esa famosa imaxe de Beiras petando no escano do presidente da Xunta. Que che pareceu esa imaxe? Eu, cando a xente me trae esa evocación desa imaxe, eu pregunto a moita xente de que estaban falando. De que estaban falando no Parlamento galego? De Marcial Dorado. Pero a miña parte da xente nin se acorda, só se acorda da puñada que deu ali Beiras. A que contribuiu eso? Pois que se desplazase o punto de atención. E estaba nunha cuestión fundamental, que era demostrar a vinculación do presidente da Xunta con un tipo que está en prisión por narcotráfico, non? E creo que era moito máis central. E logo foi a dar as explicacións á sede da Xunta. Perdeuse unha oportunidade trascendente e todo porque se empeñou en dar unha puñada para centrar a atención sobre el. Creo que foi un erro garrafal, unha oportunidade perdida, e ademais cando ni siquiera estaban falando con el. Creo que foi unha oportunidade perdida, realmente, no parlamentarismo galego. E para rematar, queríamos que vise vostede unha imaxe, porque queríamos preguntarlle se hai algunha relación secreta entre o logotipo de Compromiso por Galicia e o da Corporación das Antiguas Caixas. Non, máis ben é co Consello da Xuventude de Galicia, porque temos vinculación, pero sí que ten... Temos que falar con isto co señor Castellano, non vai a ser que ao mellor conseguiremos unha vía de financiamento tamén que falta nos fai, non? Non hai ningún tipo de vontade a hora de facelas en común. De feito, inicialmente tiñamos un logotipo distinto, se intentou actualizar, e mira ti por onde foi a caer asemellado á Corporación Caixa Galicia, non?
Falando desto, por que aposta compromiso de todos os escenarios que están abertos neste momento, despois desa desaparición formal das caixas, ese escenario que estamos vivindo nestes momentos, con esa inminente subasta, parece que os fondos famosos cada día o teñen un pouco máis complicados, non sei compromiso por que aposta, por que modelo aposta? Nós temos feito unha aposta pública polo propio Plan Castellano, non? E ademais non o facemos simplemente por defender o que pode ser o emprendemento e iniciativa do propio país, senón tamén polos postos de traballo. Isto é, si Nova Galicia Banco é adquirida por unha entidade como Banco de Santander ou outra, bueno, nesto xa non vai estar na pomada, non? Pero o La Caixa, por exemplo, o máis probable é que moitos desos postos de traballo teñan que marchar ou desaparecer, sobre todo os que teñen vinculados á actividade central, as oficinas principais, non? No caso de La Caixa non é tan claro, porque La Caixa si tende a manter a marca, sobre todo na hora de dirixirse a mercados internacionais, non? Pero nun principio nos apostaríamos polos fondos de investimento norteamericanos, porque darían unha autonomía de actuación bastante importante e dentro de 5 anos, pois, a mellor, que se sabe que se pode facer. O que si me parece que está lonxe de ser un momento acertado, é dicir, non nacionalizar Nova Galicia Banco ou que non se venda, non? Ben, podemos pedilo e podemos estar de acordo en eso, pero a realidade é que eso non vai acontecer. Se non vai acontecer, creo que o presidente da Xunta e tamén as outras forzas políticas deberíamos orientar no seu discurso o que é plausible, non? E o plausible é que se venda a un fondo de investimento norteamericano. Nos últimos días, a Voz de Galicia ten publicado as dificultades que parece que se están poñendo os fondos para que se concrete esa operación. É casualidade ou pensas que aquí hai unha decisión que está tomada e que pode haber, bueno, pues un determinado modelo que non lle interesa a alguén? Primeiro, a diferencia de comportamento entre Bankia, o que está facendo con Bankia, o que está facendo co banco do noso, bueno, con Nova Galicia Banco, xa dá que sospeitar, non? Por que un é sistémico cando a súa área de actuación efectivamente está moi localizada en Madrid, pero tamén en outras partes do Estado, e Nova Galicia Banco pois supón o 47% do aforro galego, non? É un caramelo bastante apetecible, que ademais é coñecido que somos a comunidade autónoma con maior capacidade de aforro, non? Pero teño unha dúbida a ese respecto. Creo que poucas cousas farían máis creíble o procedemento do FROP ante a Unión Europea que fose vendido a un fondo de investimento norteamericano. Todo o demais que restaría muitísima credibilidade á dinámica do Ministerio de Economía e tamén ao propio FROP, unha xogada para retroalimentar os bancos españois. Pasan 20 minutos sobre as 10 da noite, convido a que continues con nós, temos moitas cosas das que falar hoxe, sobre todo a actualidade pasa polo naval. Enseguida che pregunto e entramos a fondo, pero un titular pídoche do que está acontecendo con naval, nomeadamente na ría de Ferrol, que donde hai un monocultivo industrial que ten que ver con esta actividade. Non son moi bo xornalista, pero pois mira, o que dan os propios cidadáns e os traballadores de Navantia, Ferrol exixe solucións. Bueno, pois enseguida imos seguir falando con Xoán Bascuas, co resto da xente que hoxe nos vai acompañar na tertulia, e falaremos, como lle decía, do naval de Ferrol, pero de moitas outras cousas que teñen que ver con este luns. Graciñas, Lois, vémonos no Off the Record dentro un ratiño. Hasta logo. Volvemos enseguida. ¿Qué saben los niños de la crisis? Yo creo que es un problema que se tiene en algunas ciudades y puede acabar así un poco mal la cosa. Que no hay que gastar dinero. Despiden a sus padres, quedan sin trabajo, no pueden pagar la comida. ¿Es un tema tabú o debemos hablar de eso con ellos? No, es malo, porque nos enseñar a ser más fuertes, ¿no? Si en vez de gastar 5 se gasta 3, pues bueno, por lo menos lo van entendiendo. Mis padres han vivido 2 crisis y yo desde luego era pequeña y nunca supe que en mi casa había crisis.